chicharras pola noite, titilan tres Marías la noceo. Le diste mucho al mate por la tarde y no puedes dormir. En Aymobasta crecen olivos, aunque ya no los veo. Cordillera andina, desierto de mis adentros. Tengo dos abuelas que lucharon, por eso todo lo tengo. Llevo una a cada lado, ellas me advierten si me quemo. Adentro. Veño de una tierra que canta al son de la chacarera. Me lleva su vida y su gracia, pero también me lleva su guerra. Llevo los bolsillos llenos de sal de la mar chiquita. Debajo del jacarandá se escucha el corazón de la negra sosa latiendo. Nada me va a parar, nada me va a parar, nada me va a parar. Nada me va a parar, nada me va a parar. Veño una tierra que canta al son de la chacarera. Me lleva su vida y su gracia, pero también me lleva su guerra. Y si cantaran las chicharras por la noite en mi ventana, al menos sentiría que de alguna forma sigo allí. Nada me va a parar, nada me va a parar, nada me va a parar. Nada me va a parar, nada me va a parar, nada nos va a parar. Nada nos va a parar, nada nos va a parar, nada nos va a parar. Nada nos va a parar, nada nos va a parar. Veño una tierra que canta al son de la chacarera. Me lleva su vida y su gracia, pero también me lleva su guerra. Y si cantaran las chicharras por la noite en mi ventana, al menos sentiría que de alguna forma sigo allí. Yes, on my day. Yes, on my day. Mira que veñen as nenas baixando do barco. Mira que levan as mágoas por dentro da pel. Son as piratas que esconden as balas no taco. Son as mulleres que levan a loita na pel. Yes, on my day. Yes, on my day. Eran mulleres cansas de ser o que deben. Levaban un peso no lombo que no querían máis. Cando coñecen a vida
E eso matei. Ainda cando paseo na ría de Arousa, podo escoitar as mulleres cantando no mar. Son as piratas que esconden as balas no taco. Son as mulleres, eu penso, non han de voltar. E eso matei. E eso matei. E eso matei. E son mulleres piratas, non queren casar. Mulleres piratas, non queren voltar. Mulleres piratas, non queren casar. Mulleres piratas, non queren voltar. E eso matei. E eso matei. Celso, é moi frecuente cando nos presentamos, cando nos apresentan aos contadores de historias que automáticamente entre as cualidades naturais que se nos supoñen, porque moitas persoas pensan que isto non é unha arte, sino un talento, unha cousa que foches parido e xa está, pois sempre aparece a palabra mentira. Ese é un mentiroso, conta moi ben as mentiras, e a verdade é que as mentiras son un xénero, non? No folclore infantil, estas cousas que se lle contan aos nenos, polo mar andan as lebres e polo monte as sardiñas. Eso, na miña terra chamanse mentiras. Queres que che conte unha mentira? Entón xa se considera un xénero. Pero ti pensas que hai unha desconfianza sobre a nosa arte de contar historias porque lle chaman mentira? Eu creo que parte das mentiras son falta de mundo, porque ese mesmo exemplo que puxeches ti de polo mar andan as lebres e polo ceo as sardiñas, é de que non che cadrou de velo, porque há moitos rapaces dicen no monte anda o lobo, e que vai andar o lobo está no Centro de Recuperación de Fauna Salvaxe de Cotorredondo, ou queda nun zoolóxico, pero polo monte o lobo non anda. E entón, aí, todo parece mentira hasta que non aparece a confirmación como verdade. E eu, no fondo, cando conto algo que parece unha mentira evidente, modín, sempre me remito a que eu o conto como a min mo contaron e eu non teño desconfianza en quen mo contou. Entón, para min é verdade. Outra cousa é que haxa a posibilidade de ir ali e comprobalo. Eu non desconfiei nunca de cando meu avó Manuel me dixo que el, xa sendo moi maior, que meu avó falaba moi pouco, que indo coas vacas para o monte do Carrio, vira unha galiña de ouro con pitiños de ouro, que fora atrás delas e meteronse por un burato e nas dera collido. Quen non as veu? Eso veu todo o mundo. Aí estamos, claro. aí estamos. Eso é como vas contar aí. Entón estaba eu na parada de Sespón e pasou ali o autobús el Celta. E eu non xo creo, home, pois foi verdade. Claro. É tan verdade iso como unha galiña de ouro cos pitos de ouro. Claro, é como cando pregunto eu, por exemplo, no río Deza hai sardiñas? Hai. Pero no medio de Galicia, dinche, non hai sardiñas. Digo, pois sí, houbo nun tempo. Entón xa queda a xente, como dis ti, amilagrada. Amilagrada. Claro, cando non desconfiada plenamente. E entón eu falolles das pontes que hai a partir da Ponte Taboada Nova, está a Ponte Taboada Vella, despois está a Ponte do Tren e despois está a Ponte Taboada Románica. Pero a Ponte Taboada do Tren, se vas no Brao, que o río vai moi debecido, ves unhos ferros retortos, pois foi dun descarrilamento que houbo de dous bagos que iban cheos de latas de sardiñas. E entón a xente botouse ao río para collelas e comeron sardiñas do Deza, e iso dixeron para que non llas requisaran, que eran sardiñas do río,
E non lle requisaron, estuveron comendo durante anos, porque ti sabes que as conservas non se derraman. E comeron sardiñas do Río Deza. Xa comemos algo, porque sin ter algo no estómago, quen ten vontade de falar? Ninguén. Está a cabeza ocupada noutra cousa. Para encherar o estómago, unha mentira, Sí, ben vale. en canto che falan, cando se dirixen a nós, como contadores de historias, que hai unha desconfianza en que isto se trate dunha arte, algo que hai que traballalo ou estudalo, e pensa máis ben que é un talento innato, e que é unha cousa que... Como o boxeo, igual. Como o boxeo, que é unha cousa A Fórmula 1. que se aprende na casa. Antiguamente o boxeo aprendíase moito na casa. Normalmente traballabas uns cantos anos de sparring, levándoas, Hasta que e despois xa era unha tradición de que primeiro recibes, no? E despois das. Que isto tamén está cando os que estudian a tradición, pois na propia sabiduría popular, tamén se fala de que os máis vellos dábanlle esta formación, dábanlle este coñecemento, dábanlle este repertorio aos máis novos que os recibían, e despois de vellos aproveitábanse e daban eles. Así que hai un certo paralelismo entre contar historias e o boxeo. Pero, aparte de que se considera que é un talento innato, e agora ti acabas de acrescentar que tamén depende do que se aprenda na casa, seguindo a máxima pedagóxica, os meniños fan o que ven, pois é frecuente recibir como crítica velada o de mentiroso, o de ese mentireiro, ese improvisas, que se dixe na miña terra, sacas da cueira, que é cando alguén de repente di unha cousa que é indemostrable e probablemente falsa. Relacionanos a nós con iso. A min non me parece xusto que o dixan de min, de ti sí, porque xa che teño che oído moi gordas. Pero a xente, o público non se levanta, se vai, pero vanos contar unha, vai tomar polo cu, porque eu creo que aínda non estamos plenamente na sociedade científica. Eso de desconfiar das mentiras ven da sociedade científica, que contan pingas nun laboratorio, os becarios, durante 7 meses, para que lle den 2 puntos para a oposición de profesor adxunto. E dai a ciencia avanza, pero avanza sobre esa verdade práctica, non de isto está máis que demostrado. Pero a sociedade así, no gordo dela, ainda non está neso, non traballa todo o mundo nun laboratorio, entón a súa mentalidade é máis porosa, e seguimos recibindo o encantamento da xente que nos conta cousas, danos igual o que nos conten. Eu ben vexo a publicidade que hai por aí, hai algunha verdade neso? Ningunha, pero dependendo de como xa conten, farlle máis caso ou menos. A xente encántalle comprar cousas. Nós non vendemos prácticamente, pero o yogur que falabas ti, este é un yogur bo que comprei, mira que caro foi. Por que o compraches? Sabes que é mellor que os outros? Había unha muller bueno, aquí non podo decir onde, pero cando era tampouco podo dicir que feira, por unha feira de queixos moi importante que hai en Galicia, que agora peligra por Altri, pois resulta que ibanlle comparar a esa muller de moitas que iban vender os queixos á feira, o día da feira, ibanlle comprar un queixo o día de antes, e era o queixo que poñían de proba, ali entalladas nun plato, a xente probaba ese queixo, ai que boa, póñame 2, póñame 3, vendían os seus que non eran tan bons, pero a proba era a millor. Ben, aí estás a falar do engano, pero eu preguntábache polo da mentira, pero xa vexo que é un tema do que non sabes nada. Mais sacastes o asunto de que hai unha mentalidade científica, unha sociedade que só acredita no que está demostrado experimentalmente. Eu creo que nunca chegaremos alá, porque iso é un horizonte. Claro, no, pero eu digo que a sociedade non está aí, pero que o reclamo de verdad teñeno usurpado as ciencias exactas. Xa, eu ia lembrarme do que é un mito nas ciencias exactas, que é un señor que foi impugnado, pero a nós continuamos caendo as masáns na cabeza.
a pesar de que estou falando de Isaac Newton, que foi o que deu un avance impresionante cando descubriu Que as mazás caían, que a xente non o no, sabía. as mazás Ibas a apañar o árbol, hostia. As mazás caían, era o que se sabía. O que non se sabía era que o planeta e a mazán se atraían. Ah, claro. Só que era como nos matrimonios, o que ten máis capital atrae máis ao outro. Pero realmente o que lle pasaba é que eran dúas bolas que iban unha en dirección á outra. Eso pasa en economía. Sí, pero ainda non acabei. Ese señor que tivo esa capacidade de intuición científica para despois comprobarlo experimentalmente, resulta que pagou un pastón, tiña un bo capital, para participar nunha expedición en Suiza a cazar dragóns. Saiu a Sociedade Xeográfica, non sei que, di, vamos ir a unha casata de dragóns, ven Lord Asbury e máis Lady non sei quen, que lle daban credibilidade á cousa. Esos son os cazadores de dragóns boísimos. E Newton dixo, mira, xuntei uns cartiños co Damasán, vou ir eu aí. Entón, unha persoa que nós temola vinculada na nosa mítica ao demostrable, e aí sentiuse atraído por unha historia milenaria, que é a historia deses animais que polo visto, se matas 12, chegas a santo. Que é o que lle pasou a San Xorxe, de Capadocia. Eu creo que con 11 xa lle querían dar o cargo. No, Pero el dixo, no, beato. tanto como os ovos. Derono de beato, pero tivo que matar 12, por eso non falaba nada cas princesas rescatadas, sabes? Sempre había un dragón con unha princesa, viña Xorxe de Capadocia e feia pum, mataba o dragón. Ese era un talento que tiña tamén. Tamén. Despois ensaiou non salíalle mellor, pero ao primeiro... Xa, o de dar conversa ás chavalas non. Mira que peso tiña eso, pois na mentalidade dun home que só acreditaba nunha cousa que despois veu Einstein e dixo que non era así tampouco. Pero Einstein tamén tería as súas cousas, Sí. Creo que o levaron aos biorbardos, unha vez que veu por aquí. Si tes que vir que é un animal que lle pagan moito a piel, tuveron unha noite ali ao pé dun burato, dicindo, biobardo ven ao fardo, en inglés, claro, el decía en inglés. Come the bag. Donde vas? Decía yo, non lle dixer donde vas, dille que veña, dille que veña. E iso onde foi? Iso por aí pola túa terra. Aí foi? Tiña pinta de ser unha historia de Lalín. Sí, no, pero bueno, en Lalín poñémola alá, porque vos tedes máis mundo que vos tedes mar. Sí, é verdade, nós temos 3 mares. Claro, nós non temos pa onde escapar. Pero vos sí. Nós temos 3 mares, é verdade. Os biosbardos, a verdade é que é unha historia que está en todo o mundo. Sempre ten que haber un animal que lle paguen ben a piel. Pode ser por outras cousas, hai outro que é polos ovos. Ai, sí? Sí. O outro día, en Portugal, ainda vendo literatura para, libros, máis ben, para as crianzas anticuados, nun alfarrabista, pois atopín un que era Petsy. Petsy é unha especie de foquiña, que é o herói das historias, e ia aos gambusinos, que son os biosbardos. Sí, dala. En español. Sí, en español, claro. En español son gamusinos, e os portugueses decían gambusinos. Sí. E iso continúa encantando aos nenos, a existencia do que non existe. Hasta que aparezan. Sí, eu creo que non van a aparecer porque senón perderían interés. E o que queren é ser interesantes. Mira, eso creo que foi Alfonso Agulló, estando eu nun campamento na Illa de Ons, había o que era o campamento, despois había campos de traballo, que viña moita xente de Madrid. Entón, el, que era de Vilatuxe, de Soutolongo e Vilatuxe, todos os anos lle facía o mismo. Primeiro, como viñan con gana de aprender o daqui, el decíalle, bueno, mañá imos facer unha queimada para celebrar o final do campo de traballo. Pero fainos falta leña, entón ali non había leña, claro. Había toxos. E dáballes a cada un coitelo de postre e tiñan que traer leña para facer a queimada.
entón chegaban cunha man chea de espiñas nos brazos e nas maus e unha rima así de verjas de toxo, sin puntas, claro. Entón preguntabanlle el, e cando se le echan? Cando se le echan? Non, esperades, arde ben, non hai que lles botara, pero hai que telos por si acaso. Era a primeira burla que lles facía. E a segunda era leválos aos biorbardos ao mar, cousa que eu nunca vin. Eu sempre vin que levaban aos biorbardos á xente ali ao Monte do Carrio ou levábanos ao Monte da Costa, pero ao mar nunca. E levábos cunhas baloiras grandes para que bateran o mar, unhos cun saco, e el iba nese barullo, vos batede, e collía pedras e roláballas así para dentro do saco, ai, xa caeu, e mandábaos ir co saco e as pedras cargando, picaban sempre, e encantáballes, parecíalles que entraban dentro da nosa cultura de cheo. Igual, sí. Sí, iban a Madrid, contaban que anduveran á caza dos biorbardos e que anduveran buscando leña para facer unha queimada. O da queimada, que sacas o tema, que carece completamente de interés, pero é un produto moderno e absurdo. Ahora mesmo non sei, pero debe ser dos anos 50, hai moita xente que investiga eso, non sei por que motivo. É mellor que cada aldea diga a primeira estupidez que se lle ocurra, porque eu nos anos 80 cheguei a escoitar como dixían que era un ritual celta. E dixo, era a caña de landra, con que caña se facía? Entón, tradicional non pode ser porque ninguén extraja un produto que custa tanto conseguir como é a caña. E se che fai mal moi cargada, pois botas de café. E xa está, non fai falta facela, pero canto, así como se di que a queimada é tradicional, canto das cousas que se contan, crees ti que son produtos modernos e que se convirten en tradicionais. Eu pregunto isto porque era moi frecuente, por exemplo, que cando eran as excavacións arqueolóxicas nos anos 80, os que non querían traballar dixían que preferían facer traballo de campo, que era non traballar no campo, era ir á taberna a falar cos vellos, a preguntarlle cousas sobre as lendas do castro. E eu tive unha compañeira que ia preguntarlles e entón impugnáballes o relato, porque non coincidía co que xa estaba recollido. Dicía, non, tiña os cabelos de ouro, non era o peite de ouro para peitearse, non, era o pelo o que era de ouro, está equivocado, en vez de ter esa humildade de recoller. Que boa etnógrafa. Claro. Impugnando. Esa, bueno, a xente que fai así vale máis pa cura que pa etnógrafo. Claro, o cura leva unha verdad e impugna o que a xente pensa. Como era aquele libro que referías ti do século, hai 15 séculos, de arreglo rusticorum, de arreglo non era de correcciones rusticorum, sí. Correxir aos rústicos, aos que non saben. Aos pailáns. Aos que todo o mundo quería escoitar, porque precisamente tiñan os relatos bonitos sobre o territorio e a vida. Ese é San Martiño de Dume, o que foi o bispo do lado de Braga, cando Braga tiña a monte, che de cabras. Pois fixeron mentras reconstruídes Braga, eu vou poñer o bispado aquí ao lado. E o tío era un pouco panonio, que a xente, claro, non lle facía moito caso, porque, sendo como eran jalaicos, que viñase un panonio a correxilos, dicían, no, vamos a seguir sendo pailáns daqui antes que ser pailáns polacos, non? O texto ese é interesante porque proíbe unha che de cousas. E aí ficamos ca dúbida de se proíbe esas cousas, debían facelas para poder prohibilas, non? Claro. Os da aldea debían honrar a deusa Venus ao pé das fontes as sextas feiras. Por certo, sabes que ese bispo é o que inventou da sexta feira.
Ai, sí. Sí, porque antes era o culto venéreo do Venres, e entón, como vía que a xente dedicáballe cada día a un deus falso, aí a unha cousa, a paganismo, dixo, vamos de chamar o día do Señor, domingo, e despois, o día seguinte, segunda-feira, etc. Foi este señor o que impuxo, foi o único éxito que tivo, porque quería sacar a xente de practicar sexo nas sextas feiras ou no día de Venus, e a xente continuou. Houve quen o pasou para o sábado cando cambiou a xornada laboral, pero a cousa foi así. É bonito do calendario, porque claro, o calendario portugués, eu de pequeno, nin agora nunca o escoitei así, escoitamos o que era, o que se impuxo aquí, non? Curiosamente, unha vez dixome un vello, eu estou moi contento de ser cristiano, porque así polo menos descansamos un día. Porque o domingo prohibíaselles traballar, estaba parte moi mal visto pola igrexa. Estaba prohibido. Estaba prohibido. Pero despois había os que, bueno, por algún motivo descrían ou querían ter máis capital, xuntar máis capital, e iban facer algún traballo o domingo, porque, bueno, aunque non poidas traballar o domingo, se ter facenda ter que dar de comer, se ter vacas telas que muxir, non... Claro, agora sería impensable non traballar un domingo. Home, pos a traballar os sudafricanos que tes traballando na granxa, non? E ti podes sobrar de bo cristiano e non traballar. Pero non sei que iba a decir. A verdade é que se notaba que non sabías o que ias Sí, decir. sí, Entón, pero hasta ese momento que non nos soupen, sabío. Menos mal que non era divagación. era falastes de un vello que estaba contento de ser cristiano porque favorecía o lombo. Sí. Porque non tiña imaginación, como falas ti, para pensar que había un mundo no que el pudese non traballar todos os días. Non, que eso sería ideal, eso polo visto pasaba no paraíso, Sí. que viñan as vacas muxidas xa. Mas E o leite en cartón. o leite non viña en Na cartón, viña cunca. fervido de resén fervido, Pois que lle podía mira, retirar a tona de enriba. é curioso porque resulta que o leite agora férvese por unha cuestión de hixiene, de evitar parasitismo no intestino, ben xa pasteurizado, que é un fervido especial que se lle dá, pero curiosamente o recordo millor que teño do leite é o leite recién muxido. Era cando viña este tempo das castañas, as castañas cando as cocíamos, e traíamos o leite, nós non tiñamos vacas, pero os do lado sí, e vendíanolo recién muxido. E entón, ese leite, coa cunca acumulada de castañas cocidas, eu sabor como ese na vida, non se me esquece, era riquísimo. Bueno, pillas unha carría, non pasaba nada tamén, porque o grupo facíase que non todo era jauja, pero estaba moi rico o leite así, ao direito. Hai unha cousa preciosa do leite. É como é. Contoume Manuel de Munín, da lá de Zobra. Un día estando ali na trigueira, díxome, ti ves eses penedos, ves que teñen así como unha cunca na cima? Eu, sí, me sabes esa cunca de que é? E eu, claro, o ter a EGB, pois, dixen, eso é da erosión. E dixeme, non, iso é de cando a nos mandaban cas ovellas e cas cabras po monte e entrábache a gana do leite, porque se era unha vaca, ainda te podías anicar un pouco e beber directo do teto. Apuntabas e muxíala. Pero unha cabra e unha ovella quedanche máis baixas. E entón traías un día da casa unha maceta e un cincel. Subías a unha peneda e facías unha cunca coa exactitude de que poñendo ali unha cabra ou unha ovella e muxíndoa para esa cunca, o leite non saltaba para fora, senón que, aunque saltara un pouco, volvía, por como a fixeras. E despois ti xa podías beber, apousando os morros ali, nesa cunca desa pedra tan grande. E era un sistema que tiñan. Cantas cousas non haberá que atribuímos a algo e é outra cousa distinta.
porque ti motivo. crestes nesa historia. Sí. Eu estaba a pensar en que tristura a dese home inventando esa chorrada para dicir unha novidade, porque esas son outras cousas que non cremos, cousas que non podemos demostrar e despois cousas que non teñan sido ditas. Entón, como hai esa tensión entre o mítico de que aquelo era onde os mouros pasaban a barba ou onde os mouros lavaban os pés segundo o tamaño, Ou a Virxe María lavaba os pañales do neno. A Virxe María lavaba os pañales do neno, que xa non é recomendable beber leite ali, porque tampouco estaba de paso, iba para a aldea do lado, a Virxe María. Entón, hai esa superposición de historias que teñen que ver coa expectativa, que era unha cousa que, como ti tes moi estudada, pero pouco reflexionada, queria che preguntar. Cando nós contamos unha historia, cando nós ou calquera persoa conta unha historia, quen escoita ten unha expectativa, que debe ter unha cousa do latín, expectante, está a ver que pasa, pero ao mesmo tempo que estás a ver que pasa, estás anticipando, estás propondo mentalmente posibilidades. Entón, teóricamente, o éxito dunha historia é sorprender outra posibilidade. Ti dixestes, os buracos veñen da erosión, porque hai unha parte que é sedimentaria e outra é transformativa e xeracional, entón alguén che di non, eso fixeno eu, que eso teñese feito moitas cousas, pero é máis fácil levar unha cunca que levar un escopro e unha maseta, pero vaya, non entro nesas cousas. Ti falas de casas ricas que tiñan unha cunca para cada un. Sí. Pero se quedaba o avó comendo o caldo na cunca que había, e se tiñan que turnar e che dicían vaite para o monte que as ovellas, volva á noite con elas e que non che coma ningún ao lobo. Ollo, non tiñas cunca. Ibas muxir así a cabra pa... Eso era de pobres, de ricos era ter unha cunca. Sí, eu veño de familia rica, por eso a miña imaginación non dá para iso. Pero ti como tes salteado as expectativas do público? Pois, as expectativas do público. Eu falo de min como público, porque ti falabas... Fala de ti? No, pero ti falabas de... A nós, cando nos contan algo, temos unha expectativa e imos poñendo elementos. Eu eso solucionei non moi pronto, porque eu son moi burro. Eu teño moi pouca vida propia, entonces, claro, calquera cousa que me viñeran contando, para min era unha maravilla. E era tan pouco o meu mundo que eu non era capaz de poñerlle nada posible, senón que estaba sempre nese baleiro do chupón de a ver onde dá, a ver onde dá. Bueno, é moi bo ser algo burro, porque no meu caso, digo. Home, si, ademais eres un burro excepcional, porque a maior parte dos burros o que fan é eso xa sei eu, eso non sei que, xa sei o que vai contar. Os burros normalmente fan isto, ti teres a limpeza de estar esperando que che veña, pero eu teño che visto con un público que para min non é difícil, é imposible, que é o público infantil, entón ti practicabas especulabas que a expectativa deles da maneira máis simple. E que pensades que había ali? Que lle preguntas directamente aos nenos que pensades que pasou agora? E entón, eles manifestan verbalmente a expectativa, os adultos non, os adultos escoitamos. Ás veces, se o artista insiste moito, pois din calquera cousa, non? Un guardia civil, dinche calquera cousa, un can, non sei que. E ti preguntabaslle, sabíamos que era un animal. E sabedes o que era? E nunha aldea de Lalín, que non sei que, ali ao pé da montaña, tiña un... Sabedes con que animal iba para o Montoneno? Entón dicía, un hipopótamo. E outro decía, un águila imperial, outro, un cocodrilo. Mi papá tiene un caballo. Entón, esas cousas. E ti, con toda a paciencia, ibas dicir, non era un hipopótamo, non era isto, non era isto. Ias amansándolle a expectativa hasta que decías, era un can. E no can non deran, ti mira. Claro, mas iso que ti fixestes todo pronunciado,
é o que lle pasa a todos os que escoitan menos a ti, que ti non esperas nada. E eu penso que moitas veces construímos con eso. Antes aludistes a de onde veñen as covechas que hai nos penedos e tal, que na miña infancia era todo cousas dos mouros. Ali pousou a man un mouro, menos o que era a pegada do cabalo do apóstolo e algunha cruz. Eso, os demais era todo cousas dos mouros. Despois viñeron uns que dixeron que a pegada era do cabaleiro Roldán, pero iso xa foi xente que estudara na escola. Que tamén había a tan bonito relato que decían que fora cando iba a nacer Xesucristo, como vían que Herodes e os seus os viñan perseguindo para matar os nenos. Entón, o que fixo San Xosé foi coller o burro e darlle a volta ás ferraduras. Entón iban andando e realmente, cando viron as pisadas, pensaron que iba de volta para alá e volveron e libráronse deso. O burro moi incómodo, claro. Nunca levara as ferraduras a contrapé, pero bueno. Pero eu quería che preguntar unha cousa, porque eu sempre tuve unha gran sorpresa polo mar, porque se vives en Lalín tes pouco horizonte, xa non falo humano, digo pouco horizonte natural, porque xa tes un cotiño aquí, outro cotiño alá. Eu a vez que fun por primeira vez a Castela, entrando en Salamanca, eu pensei de me marear con aquel ceo tan grande como a terra, porque nós non temos un bocado de ceo. E o mar, que cando ti que te criaches ao pé do mar e ao pé dos relatos da xente que andaba no mar, como é eso para contarlle os de terra adentro aos que non sabemos, porque eu ainda conocín xente que non vira o mar de terra adentro, claro. E entón como é o de explicar o que é o mar ou as cousas que pasan no mar? Eu o meu recordo, un dos máis bonitos eran unhos calendarios que traía meu pai, non sei onde iba, traía no camión, non sei se eran dunha marca de piensos ou de abonos, e eran mapas antigos con monstruos mariños. Que pola volta tiña unha chavala en bikini. No, ese nunca os trouxe. Tiña a doble cara. Pero traía as baleas, pero nesa forma de figuralas, así tan monstruosa, con dentes, que unha vez unha muller na residencia, na cama, que ela estaba enferma, e eu levaba o cuaderno ali para que pintase, e tiñamos que pintar un monstro, e pínteme un monstro, e ela pintoume un monstro con dúas bocas superpostas. Parecíalle que unha boca sola era pouco, e tiña que comer a dúas bocas, así. Despois pareceulle moi exagerada e borroulle unha, e deixoulle un bigote. E fora moi bonito. Ese sí que monstruoso, un peixe con bigote, sí. unha besta mariña. Pois a verdade é que, para comenzar, o mar é unha cousa completamente cotidiana. Non é unha cousa que ti vivas no asombro do mar, mas sí que para a infancia é unha fronteira, porque a maior parte da xente da miña idade, cando é neno, o seu horizonte, como dis ti, é ir ao mar. Entón había como 2 mares, 3, 4, cando dixo, había unha cousa de ir ao mar ao día, vir cunhas fanecas. Ou se cada andabas ao cerco, rodeabas unha comunidade enteira de peixes, facíalos prisioneiros, metíalos a bordo, e eran pois as sardiñas normalmente, non? Entón voltaban no día. Despois estaba empezando o industrial, e parecía que o peixe do mar non se iba a acabar máis. E había unha idea casi agraria do mar. Ti ibas alá e nunca ibas a sementar, todo era a colleita, ia sempre a colleitar. Quen tiña unha idea aínda máis agraria eran os mariscadores. Entón, despois quedaba Terra Nova, o Gran Sol. Eso sí, había, cando era pequeno, unha tenda de cousas para o mar, que se chamaba daquela Efectos Navais,
que se chamaba o Gran Sol. E tiña un sol. Que sabes que o Gran Sol chamase así porque no mapa, o Grande Caladoiro do sur de Irlanda no mapa ten forma de linguado. Sabías, non? E chamanllo, é como lle chaman Sol, ao peixe. en francés, sol. Sí. Que é o que dá a nosa solla. Mm. Pero é a mesma forma, sempre. Entón, viran no mapa e dixeron, pois isto é unha solla, e chamanlle así. En cambio, na tenda de Ribeira tiña un sol, e na imaginación infantil o Gran Sol era un sitio esplendoroso, non? Había que ir con gorra, había que ir con sombreiros. Todo mar e todo eso. Mas Terranova sí que xa estaba no territorio do mítico. Entón, eu teño unha lembranza infantil que era que os mariñeiros viñan, o barco chegaba de Terranova, a Ribeira, un barco de madeira. Hai un libro que se chama Homes de ferro en barcos de madeira, que é sobre o persoal que iba a Terranova. Viñan con aqueles roupa de aguas, que os pantalóns eran anchísimos, daqueles impermeables, e o home sacaba unha folla de bacallau da perna e vendía a miña nai, porque era un mariñeiro que ou roubara ou tocara ese quiñón, a parte do que lle pagaran, levaban peixe para vender ou para comeren. Entón ese home levaba as pernas forradas de bacallau e eu na infancia pensaba que en Terranova o peixe viña salado, que era xa estaba procesado, porque aquel home viña vestido de mariñeiro, non era un home que xa chegara á terra, estaba vestido de xente de terra. Entón, co mar asustábanos, nós temos un mar moi particular que se ve o occidente, o horizonte onde se acababa o mundo, realmente, e na imaginación dos vellos falabanche dun fin do mundo, pero como tamén todos nós pensamos en América, sabemos que despois de acabarse o mundo, empeza outro, non? A min criáronme no medo ao mar. Eso que contabanche cousas así como había un señor que lle viña a vender polvos a miña nai. O polvo é da ría, preferiblemente. Entón, miña nai compraba e o traía amasado, porque agora conxélase, pero na altura había que amasalo, había unha cantidade de golpes, non sei se eran 47, era un número mítico, supoño que para entreterse o masador, non? Cando se lle cansaba o brazo, tiña esa cousa de superación, veña, van 39, chas, 40 e tal. Entón, o home era un señor maior, e eu vía amasar o polvo nunhas pedras que había no Valadoiro Vello, que xa tiñan o verdín do mar, e amasaba o salí, e eu pensaba que eso influía no sabor. Entón, el sempre me contaba unhas aventuras tremendas, como iba a Cadorna, facía na ría, pero el iba ao cabo de Fisterra, iba a Ortejal, aquel día viña de Ortejal, e que aqueles polvos eran crías, que lle atacara a nai, que a nai era como dous homes, e todas aquelas cousas. E deixábanlle contar, non? Eu penso que sempre o de contar para os pequenos cousas extraordinarias e imposibles sempre estivo ben. O medo a afogar. Cando había unha morte por afogamento, porque iso estaba moi marcado. Toda a vida se acordou o naufraxio do Cartagena, que me dicía a mí Manuel Ayaso, o pintor que xa morreu, que era algo familia miña, dicíame que ele era neno cando naufragou o Cartagena, e dixo, ali morreu meu sogro. Eu que din así, pero ti tiñas 9 anos. E di, sí, o que había de ser meu sogro, non? El non sabía, non lle dixeron ao neno, morreu teu sogro, pero que era esa cousa de... Miña nai contou que lle encargaron na casa ir dar o pésame. Estaba todo ajiño a chorar, porque faltaba, en cada casa faltaba alguén. E iso tamén pesaba moito. Era unha cousa que se alternaba ao mar, como un sitio de labranza, e ao mesmo tempo un sitio terrorífico. Ti contas unha cousa moi explicativa que a mí me chamou a atención a primeira vez que xa escoitei, de que realmente
os que lle tocaba a parte do mar dentro dunha comunidade, non? Que eran os máis pobres, que o que era máis apreciado eran os que tocaba pa terra adentro, non? Que era onde había arleiras, os sitios de labor, pero que os pobres eran os que tiraban pa o mar, hasta que despois veu o turismo e vender os solares, non? Sí. Pero falache tamén de túa nai e eu quería che preguntar como se lle dá de comer a quen traballa. Bueno, non sei, iso é que a maneira de chamarlle ao negocio de miña nai foi cambiando, non só moi tarde apareceu a palabra restaurante, ela sempre negaba que fose un restaurante e dicía que era un restaurante. Restaurante Villa, dicía ela, que ten manteles de fío. Ese é un restaurante. Isto é unha casa de comidas, e tamén usaba moito a palabra isto é unha fonda. Os clientes viñan en tres collas, digamos que era a 1 da tarde viñan traballadores da construción, que era cando se riaba de traballar a esa hora, a segunda hora viñan os da escola, porque saíamos da escola a 1:30, ás 2 da tarde viñan a comer os rapaces, e os menús de miña nai eran menús moi abundantes, polo menos na parte dos hidratos de carbono, pero dicía quen anda a traballar ten que comer, non existía a sobremesa. A sobremesa era máis ben os da terceira colla, profesores, viaxantes de comercio, había, non? Pero non se lle ofrecía a un mecánico ou un traballador da construción. E lembrome que unha vez viñeron no Brán, viñeron uns chavales de Cádiz, terían 20 e tantos anos, entón preguntaron canto custaba o menú do día, e dixoselle serían 120 pesetas, non sei. E puxolle un toro de peixe con patacas encaldeirada, con allada, e comerono e levantáronse a pagar. E onde ides? Hai que tomar o segundo. Entón, eles quedaron asombrados porque un plato con peixe fose un primeiro. Normalmente, o peixe estaba reservado para ser primeiro plato, porque tamén era unha comida relativamente barata, en xeral. Había do mar cousas caras, pero había, por temporadas, estaba a sardiña, estaba o xurelo, había sempre, entón eran 2 platos de proteínas con hidratos de carbono, a variedade era pataca, arroz. Os días que estaba de boas, miña nai sentíase traballadora, facía patacas frixidas, que é unha larpeirada, as patacas frixidas, pero dá moito traballo, unha cociña pequena, e todo eso era o básico, a cantidade, que os traballadores... Que a xente fose moi mantida. Eu creo que ten que ver co traballo das leiras, como ela viña dunha casa a Labreja, a comida que se lle daba aos xornaleiros cando viñan á casa ou cando se levaba a leira, que eran empanadas, pois era importante. Ás veces había empanada de primeiro. Claro, a mí chama a atención eso que dis, e é propio da zona do mar, porque que o peixe fora barato. En Lalín o peixe é caro hoxendía. No, tamén hoxendía é caro en todas partes. Sí, pero no interior ainda máis, pero no interior eu recordo moita xente maior con bocio, e recordo o anuncio do sal iodado, que se vendía para as casas precisamente para evitar o bocio. Eu tuve unha familiar que tiña un bocio tan grande como a cabeza dela, e de moi maior operárona, e foi unha extrañeza ver a esa muller co seu pescozo, claro, sin o bocio, e ela estaba tan afeita xa. Eu quería che preguntar por outra cousa. Pero tens que falar un pouco ti tamén. Pregúntame por outra cousa. Sí, pero teño moita gana de che preguntar por esta cousa. É que, ademais, como estamos no tempo, supoño que a ti che pasa, estamos tirando para finais do ano, non? Está aí santos e difuntos.
e hai moita xente que chama para pedir expresamente contos de medo. Contanos algo do que é o medo, porque creo que sigue sendo, máis alá de que o que se conte, máis alá da premisa esa de verdade, mentira, o medo sigue sendo un gran atractivo para o relato oral, para quen escoita. O medo, para min, pome en relación directa co lume, non? Porque na lareira ou na cociña de leña, por diante tiña o calor, pero por detrás tiña o frío. Sí. E entón ese é moi... Conta como é o medo nos relatos. Pois o que quería aludir é que cando ti me preguntas pola comida, como era a comida ali é unha cosa que nos importa a todos. E sempre, en maior ou menor medida, nun relato introduces o tema da comida e despertase un interés, porque miña nai dixía unha frase enigmática que era: a comida é pena de vida, que ten a súa explicación, pero teño un amigo que é iraniano, é persa, que a coñeceu, e miña nai, chegándose a hora da comida, dixo: a comida é pena de vida. O iraniano falaba portugués e quedou completamente trastornado con eso, e ainda mo dixo hai pouco, non? Entón, en todos os relatos, eu creo que forma parte fundamental é preguntar polo que non és, que é polo que ti preguntas polo mar. Eu sempre tive un pouco medo, ou se cadra eu non tiña medo, non había ningunha historia que a mí me parecese de medo. A mí, cando miña avó me contaba historias de difuntos, eu non tiña medo, eu seguía preguntando. Ela, realmente, o que me transmitía era unha compaixón pola persoa morta. E sin incidir moito no asunto, pouco a pouco cambiaba o medo de lado, digámoslo, que era quen estaba mal era o morto, non eras ti. Ti podías ter así unha asombración, pero non che iba a pasar nada. Ti tiñas que poñerte a disposición do difunto ou darlle un bo consello. Entón, ela mesma dixome que tería máis medo aos vivos que aos mortos. Unha vez que eu sentira falar dunha historia de Santa Compaña que me parecera que me contaran dunha maneira máis ben asustadora que con aquela naturalidade que contaba a miña avó, entón, era para consolarme, dixome que tería máis medo aos vivos que aos mortos. As cousas que non nos deixaban oír, a min era o que me metía no territorio do medo. E eu digo eso polas cousas que despois se soñan. Que se di moito que as crianzas non deben oír certas cousas porque despois soñan. Que non ten mal ningún, non? Soñar, pero é verdade. Entón, a min o que se dixía en voz baixa do enterramento prematuro. Ese foi algo que a min me anticipou a morte, non? O problema da morte, uns anos, igual, tiña que enterarme aos 10 e aos 8 anos estaba eu dándolle voltas porque oír a falar, como a miña casa é de madeira, é como unha caixa de resonancia. Por iso meu pai sempre protestaba que non o deixábamos dormir a sesta. Pero por ese mesmo motivo oía conversas, ás veces incompletas. E apareceu que alguén pasara ao lado dun cemiterio e oíra berros abafados. Alguén se lembrou de unha muller que fora enterrada e foron cavar ali e atoparan xa morta arrabuñada. E a min esa experiencia, que despois atopei na literatura, así que debe ser moi extendido, atopei nun Edgar Allan Poe, colocábame no medo. E outra cousa que soñaba era con caer ao mar. E que a persoa que che viña a axudar era unha persoa incapacitada para axudarche. Era alguén que non entendía a túa situación de peligro, da lama que che estaba papando, e ti só lle pedías unha man, e dixíache: "Queres un caramelo?" Entón, por exemplo, as historias de lobo nunca existiron na miña infancia,
pero si as de Cans da Rabia. O Can da Rabia era unha figura que aparecía nos relatos que non pasaba nada extraordinario, salvo o que me contaron con detalle que cando che mordía un can da rabia tiñes que facer unha dieta, porque daquela non había o remedio na farmacia. Entón, a dieta era destas que lle chaman agora holísticas, non? Que son unha serie de ocurrencias que non incluía o pimentón. Ti non podías nun mes comer pimentón, pero un día había caldeirada de raya e comeuna e a mañán seguinte, cando sacou a palancana, a eira para lavar a cara, na agua da palancana, en vez de ver a súa cara, veu o can que lle mordera. E iso é unha imaxe extraordinaria que tamén a procuramos nós a contar, pero realmente colócache de novo na morte. Ten que ver co medo á morte. Eu, a verdade, vexo a xente que lle provoca medo as historias de fantasmas, pero eu, como para min os mortos foron máis reais que os vivos durante moitos anos da miña infancia, nunca me pasou. E penso que a xente equivócase cando nos pide contos de medo. Teñen que fiarse un pouco máis de nós. Nos contamos e se nun momento tes un arrepío, pois fantástico. Pero é cousa de dous. As emocións provocadas polas historias é cousa de quen escoita, de quen conta. Pois eu quería preguntarche unha cousa, Celso, que ten a ver con o oficio que nos facemos, que é contar historias ou contar contos, ou contar sucedidos. E todo iso metelo dentro dun saco que é convertelo nunha especie de conversa. Entón, con todos os respetos, eu penso que coller un libro de contos sefarditas, memorizalo e contalo, hai algo que é diferente do que nós facemos ou fixemos. Que por unha parte penso que hai unha parte literaria que é obra nosa, de quen fala, en que é no xeito. Igual o que é o asunto, ou a trama, ou a fábula que contas está collida, mas hai un momento en que ti, na túa vontade de comunicar, daslle un xeito e faz un traballo. Eu penso que se nota cando está ese traballo e cando non está. Para concluir, eu creo que hai 20 anos que non teño nada novo. Dame un pouco de vergonza andar polo mundo e andar a contar historia unha vez e outra, aínda que eu sei para min que sempre as conto distintas. Eu confío neso, que en casi non ter nada novo que contar, pero ser capaz de non parecer que un se repite. Por que? Eu traballei nunha residencia, entón eu tratei durante 10 anos a moita xente, repetidamente todos os días. E eu vía que a vida dunha persoa, o que quedaba de forza na pila que levaba dentro, ou na alma, ou no interés por seguir vivindo, estaba resumido casi sempre en moi poucas historias, en moi poucos sucesos vitais que lle pasaron a esa persoa. E que unha vez relatados, era raro que aumentasen. Podía aparecer un máis, un día que estabas tratando un tema e non aparecera antes, pero normalmente unha persoa definíase cunha media de 15 historias. 15 historias que se repetían hasta o infinito e que non perdían interés. Eso para min era o... E eu, de feito, a miña avoa Carmen, que era a que máis contaba na casa, sempre lle decía, ai, pero se o contaches, queixábame de que se o contara. E, en cambio, hoxe en día agradezo moito, ás veces que contou o mismo, porque eu podo telo fresco. O sea, non se me esqueceu pola repetición, entendo aí a labor da repetición. E o que decías ti de que o que está nos libros, eu só son capaz de contar un conto que estea recollido xa nunha escolma de tradición oral,
non, o sea, non ser conto do autor, senón ser un conto cos datos mínimos que os poñen aí, se son capaz de pensalo na voz de algún dos meus informantes queridos, non? Como contaría Samuel, como contaría Hortensia, como... E ás veces, sin querer, hai así unha confluencia, pero teño que pasalo por aí. Claro, porque é que eu creo que puxestes o dedo na tecla correcta, que é que o conto é unha voz. E cando é unha voz é unha persoa. Claro. E cando é unha persoa é máis que unha voz. E todo o que che dá, si comestes o pan antes ou vas comelo despois, ou se estás a tomar un café, todo fai parte. E moitas veces, se só tes os elementos da fábula, as cousas que lle pasa ao lobo, que se topa con unha ovella e despois cun cabalo, se só hai iso, faltache o prazer de contalo, a motivación, ou porque che veu á cabeza, que é outra cousa, que nós usamos tamén os contos de algunhas maneiras dialóxicas, que este conto discute con este conto ou confírmase, quer dizer, non é un debate, non? O que exista unha persoa detrás, crear unha persoa detrás, que eu en algún momento chameille a narradora oculta. Quero dicir que eu cando conto a historia de que miña avó levou unha morta dentro e foi a unha romería, ou cando conto que presenta atoparouse con un viático e unha das súas amigas foise co viático, contos distinto, conto de maneiras diferentes porque elas están moi vivas. Claro. No relato, pero cando eu preguntaba, é unha muller que comía na fonda de miña nai, que vendía verduras, que viña de Vilanova da Arousa, e di, tamén unha vez miña nai iba ca cesta para levarlle a outra parroquia e ao vir de volta acordouse que non o ir a misa, que era domingo, e meteuse nunha misa e eran todos mortos. Entón, esa señora non persiste, pero persiste miña madriña Pilar, que me vale para contar esa historia. E probablemente a xente que che fala nunha taberna dalle un xeito, ten unha maneira, e ten esa xente que che conta unha cousa que che dá a entender que non é todo verdad. E todo iso dache unha maneira de comunicarte co público que é o que nos define, pero eu estou un pouco, eu ao levar 20 anos sin aumentar de repertorio, que me aumenta igual, Aumente que aí está o... Porque últimamente andamos a contar os contos de Romaría, Sí. e realmente parece que dicimos, bueno, vámonos a xuntar para contar contos de Romaría, pero comenza un e xa o outro lembrase de outra cousa. Sí, pasa nos diarios. E cando fun á Fonte da Fala, que fun, como se dicía nos xogos infantiles, por min e por todos os meus compañeiros, eu fun á Fonte da Fala a beber e a botalo pola cabeza por min e máis por todos vós. Que é unha historia moi recente, que sabemos que é o santo San Alberto, que axuda a elocuencia, a capacidade de pintar ca palabra, pois esa visita serviume para darlle sentido ás historias que teño eu, humorísticas ou non, de ir a unha romería porque alguén non pode falar. Ese é precioso, cando pudemos estar, que fomos a la, como se chamaba a fonte aquela que tiña o acibo cheo de panos? A San Vitoiro. A San Vitoiro. Pois nós empezamos, ti empezaste a contar o da fala antes de nos ir por primeira vez ali. Ti terías visto ao mellor esa fonte ou outras xa antes, pero para min foi moi bonito, porque foi darlle corpo, darlle localización, e iso eu creo que é importantísimo no noso oficio, darlle localización de persoa cando ti falas por boca de tua nai, por boca de tua tía, por boca de tua aboa, e darlle localización no espacio, localización no territorio. Para min eses relatos da xente que vai cun mal e lava o pano no que vai o mal ali na auga da fonte, pasa pola parte do corpo e deixa o atado ali, o ter estado ali e velo,
esa práctica condenaba San Martiño de Dumio de correctione rusticorum, de si esa xente que vai a facer feiticerías a fontes que dis que son sagradas, non son sagrados, esos non son inventos do diabo, dixía ele. Sí. Sabes que me pasa, que me acorda agora, polo do oficio e polo destas maneiras de contar e de recibir e de dialogar, que a ti terache pasado ir dar algún obradoiro e que queiran técnicas, como se fose teatro. Quero dicir, a mí o teatro parece unha disciplina máis seria que hai, porque son anos de formación, pero eu son un gran admirador de xente que conta do natural, pero nunca é do natural, é do social, porque no seu grupo, na súa comunidade, e veñen ao obradoiro buscando técnica. A min pasoume unha vez e quedara moi mal a gusto comigo mismo, pero ao mesmo tempo moito máis convencido do que eu levaba para poder dar, porque era un obradoiro de 5 días, e o primeiro día, ao acabar, viñeron onde a min 3 persoas e dixéronme: mira, isto vai ser así. E eu non entendín, dixen, vai ser así como? No, porque nós, como isto era para o Salón do Libro, pensamos que iban buscando como a nenos pequenos se colle un álbum ilustrado, se abre, que hai xente que o sabe facer e faino moi ben, pero iso eu non o sei facer, nin me leva interés tampouco. Eu dixenlle, claro, pero eu, se vos queredes contar, o meu interés é poñervos nun proceso, para contar hai que escoitar. O sea, basicamente, hai que facer traballo de campo, despois eu peco contando as maravillas que eu descubrín. E entón a xente, moitas veces, cando ti lle dis, ide preguntar que é o que pon a campá grande da iglesia na parte máis ancha, que é o que ten escrito, se en latín, se en castellanos, en que é? E que pon, se é unha oración, se son nomes. E entón a xente, ou historia de cando chegou a televisión, vai porque pensa que vai topar xa as grandes historias, e claro, e é onde eu minto, pero minto inconscientemente, facéndolles ver que aí está o que van buscando. Por que digo que minto? Porque para topar unha, como cando fun con Samuel lavar a area do río para buscar ouro, podes lavar un mes e topar unha lesquiña. Pero claro, se non lavas ningún día, non topas nin esa lesquiña. Entón, despois, nós o que levamos moitas veces ás sesións son esas lesquiñas que topamos, que tanto nos admiramos delas. Mais que a técnica. Eu sí que non son capaz de enseñalo, porque non o sei. Eu podo dicir, fala con este, vai falar co outro, vai preguntar a esta muller. Recordo unha persoa a que lle dera así unha formación particular, porque tiña tanto interese. Eu vin, cando levaba 2 días, que non conseguía eu interesala polo que eu lle propoñía. Hasta que lle preguntei polo pai e lle dixen, vai falar con esta señora da que me falaches, que é unha veciña vosa, tiña 96 anos ou 97. E aí veu cambiada. Por que motivo? Porque ela estaba preocupada por seu pai e esa muller contoulle cousas de seu pai que ela non sabía. E veu admirada. Claro, admirada non só dese descubrimento de quen tiña tan próximo e non coñecía tanto, e admirada de como esa muller contaba. E aí sí que lle cambiou. Despois diso, xa se dou conta e xa, iba con gran gusto, non?
quiero el río, yo miro al mar. Si esta fuente no nos calla la sed. Siento la rabia que sube como un volcán herido. Tengo el paso del tiempo agarrándome en las manos. Siento la rabia que sube como un volcán herido. Te veo y te veo caer. Ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves a meu lado. Ay, qué dolor en el alma, qué dolor este cuerpo, saber que te quiere mas no puedes. Ay, será el último baile, luego saltamos al aire con placer, cuídate. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves a meu lado. Siento la rabia que sube como un volcán herido. Tengo el paso del tiempo agarrándome las manos. Pierdo a cada momento las monedas en el suelo y si aparece el precipicio yo salto. Cada recuerdo vivido volará. Llegarán que no me acuerde de mirar si me escribes al WhatsApp, de intentar localizarte a las tantas. Ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves a meu lado. Ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves a meu lado. Ya no ves, ya no ves, ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves, ya no ves a meu lado. Ya no ves, ya no ves, ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves, ya no ves a meu lado. Ya no ves, ya no ves, ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves, ya no ves a meu lado. Ya no ves, ya no ves, ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves, ya no ves a meu lado. Ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves a meu lado. Ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves a meu lado. Ya no ves, ya no ves, ya no ves. Ya no ves, ya no ves.